Non, non, xa sei, xa, vos dou, como sempre, vos dou a palabra aos dous Manolos inmediatamente, me deixades que me instale, porque eu teño que tomar nota. Ben, Manolo Torres. Sí. Respecto aos irmandiños, como se transmitiu a imaxe dos galegos ou dos dos galegos como un estereotipo como xente indolente. Eu, por menos un estereotipo. Entonces digo, por exemplo, históricamente, aparte dos irmandiños, non recordo grandes insurreccións sociais, siquiera, por exemplo, os mártires de Carral no século XIX, que é un movimento minoritario, e logo xa na Guerra Civil o Frente Popular. É dicir, que non vexo ao largo da historia de Galicia grandes movimentos sociais insurreccionais. Entón, si centralizar toda a historia de Galicia como símbolo os irmandiños, me parece que é un recurso un pouco in extremis para justificar unha imaxe dun pobo con capacidade para afrontar situacións conflictivas, ¿no? E tomar o poder ou derribar poderes opresivos, ¿no? Bueno, eu dicen que os irmandiños foron a única revolución da historia de Galicia simplemente porque participou a maioría da sociedade, triunfaron durante 2 anos e condicionaron a transición da Edade Media á Edade Moderna. Logo hubo conflitos sociais en todas as épocas históricas. Recoñezo que na época moderna está pouco estudiado, no século XVI, XVII, XVIII, na época contemporánea están estudiados tanto no XIX como no XX, a conflictividade social. Hubo revoltas, pero ninguna que triunfara en toda Galicia e que incidira tanto históricamente. Probablemente o que pase é que unha revolta triunfante tan precoz como a revolta irmandiña condiciona os períodos históricos que siguen, non? De feito, aquí non houve unha revolución burguesa clara en xeneral no conxunto de España como puido ser en Francia ou Inglaterra coa revolta do século XVII, coa revolución do século XVII, en Francia coa revolución do século XVIII, etc. Aquí a transición do feudalismo ao capitalismo, como en xeneral en toda España, fíxose dunha maneira máis intermitente, con revoltas liberais no século XIX, en fin, intentos republicanos, etc., e cambio na estrutura económica social que avanzaron así por tramos, ¿no? E con momentos de reacción. Outros países tamén cambiaron, fixeron o tránsito do feudalismo ao capitalismo desta maneira, ainda que se pon como exemplo, na maioría dos países non houve unha revolución francesa. Por lo tanto, ni no hubo en España, ni no hubo en Galicia. A Galicia medieval foi unha Galicia moi rebelde, con unha tradición moi rebelde e secular. Porque os castrexos xa se opuseron ao Imperio Romano, en xeral todo o norte, con moita enerxía e con moito sacrificio de vida. Os suevos, o mesmo, ademais, con unha raíz popular forte, como xa expliquei, a invasión sueva. Disque, a integración do reino suevo fixo no estado de Xigo se fixo sin violencia, pero non o teño claro, porque o mismo autor que o di logo fala de elementos de violencia, etc., con neste caso dirixido hacia a aristocracia galaico-romana, etc., o sea que non está tan claro. Na época medieval, pois desde que empezaron as revoltas que chegaron aquí polo camiño de Santiago, en Santiago a só hubo a revolta comunal na época de Selmírez, etc., que se conta na historia compostelana, terminou coa revolta irmandiña. E logo falei da revolta fiscal en Galicia no século XV. Eso polo bando popular. E logo polo bando nobiliario, a nobreza galega foi unha nobreza moi rebelde en función dos seus propios intereses. Tamén contra o Estado, non?
y también a hora de controlar o oponerse a monarquía de Asturias, de León, de Castela, etc. También con arrestos para fundar un Estado nuevo a nobreza bracarense, que é o Estado de Portugal. Que pasa despois na época moderna? Non diría tanto na contemporánea, porque en Galicia houve revoltas liberais como no sitio que houbera máis na España no século XIX, en ese sentido, non só os mártires de Carral, que se coñece por os mortos. Houve revoltas liberais continuas e logo pues, arrebol o movimento agrarista. O sea, realmente no século XIX e XX sí que houve unha gran conflictividade social. Eu, a miña incógnita está na época intermedia, vamos, entre a Edade Media e a Edade Contemporánea, é dicir, nos séculos XVI, XVII, XVIII, que están moi mal estudiados ou moi escasamente estudiados desde o punto de vista da conflictividade social. Por tanto, non me atrevería. É certo que o estereotipo do galego pasivo se xenera a partir do século XVI, XVII e XVIII e forma parte desos estereotipos regionais que se forman na época do Estado absoluto. Pero eu non acabo de creer. Evidentemente, se trata dunha sociedade moi controlada polo poder político e por unha igrexa que non é a igrexa medieval, é a igrexa que surde da contrarreforma do concilio de Trento a mediados do século XVI, portanto, unha igrexa moi tradicional, un Estado que se fai despois dos reis católicos aínda máis tradicional, sobre todo na época borbónica, con un control interno a través da Inquisición moi forte e extremadamente represivo. E que queredes que vos diga? É dicir, nese sentido, faltaba estudiar máis a conflictividade social. De todas as maneiras, as conquistas irmandiñas, apoiadas de alguna maneira polo Estado moderno nos seus comenzos, que levan ao tránsito entre a Galicia das fortalezas a Galicia dos foros, pois iso tamén asegurou unha calma social, polo menos no século XVI. Por que? Porque, no fondo, supón unha diminución das rentas feudais, un cambio na clase dirixente que pasa da nobreza feudal levantisca a fidalguía intermediaria, como din os nosos modernistas. Por lo tanto, eu sempre digo que todos os grupos e clases sociais que participaron na revolta irmandiña gañaron. Unha igrexa que ten un pasado de comunión cos sectores populares moi grande, refrendado durante a revolta irmandiña, cando se fala de toda o arraigo da igrexa en Galicia, que é un arraigo gañado a pulso, porque é un apoio popular que se gañou a pulso, é dicir, buscando sempre a simbiosis e a integración coas clases populares. Entón, é a calma que sigue a victoria tamén. É a calma que sigue a victoria, é que uno se pode imaginar, bueno, un fago esforzo, non? Desde o punto de vista medieval, saber que no século XVI o foro se convirte na renta, na relación fundamental entre señores campesinos. O foro era un contrato moi moderno, porque donde o campesino recibía contrapartida por parte do señor, había unhas cláusulas vasalláticas, pero que desaparecen xa na época moderna, no século XVI. E eles, incluso durante a época irmandiña, se siguen renovando foros. Eu creo que probablemente lle pagaban foros, era o único que pagaban, porque as rentas feudais non pagaban. E era por algo, porque che daba unha terra, ás veces unha xunta de bois, ás veces, se eran caseiros, unha casa, e era un contrato que se renovaba, incomparablemente moderno comparado cunha renta feudal onde, por vivir nun territorio, se sacaban non solamente o excedente que producías despois de alimentar a túa familia, que se sacaban o que necesitabas para alimentar a túa familia, como
por exemplo, a Loitosa, onde tiñan que entregar a cabeza de gando, máis importante, que tivera esa familia cando morría o cabeza de familia. Cabeza de gando, bueno, pues que era fundamental para a supervivencia desa familia. Así, toda unha chea de rentas en especie, en diñeiro, en traballo, que convertían aos vasalos, sobre todo despois da refeudalización no século XV, en simples parias. Entón, cando logo se accede á modernidade, a partir da revolta, que empeza coa revolta hermandiña, pois naturalmente se pasa a Galicia dos foros, pois claro, a conflictividade disminuye, porque xa non están aquí gobernando esos oligarcas feudais que estaban, e a justicia, que eran suíz de parte, porque eles eran os que tiñan o control da administración de justicia no seu territorio, e a mesma, de maneira que era difícil gañar naturalmente un pleito, non? Si non había por medio un suiz real que actuara dunha maneira máis arbitral. Entón, nese sentido, tamén a falta de conflictividade posteriore por as victorias anteriores, non? Que existe, pero iso valería para o século XVI. Ainda así, insisto, está sin estudiar a conflictividade social no antigo réximen en Galicia. Manuel Laneiros. Sí, falabas antes da Revolta Hermandiña sobre unhas zonas do Bierzo, sur de Galicia, que realmente, bueno, a zona de Santiago, todo que eu son da Lu de Cedeira, onde se celebra máis a Revolta Hermandiña, bueno, a festa, na festa esta de Moixo, os Hermandiños, sí, sí. Os hai. Entón, o que queria saber é sobre a zona alta, ou toda a zona norte de Galicia, como que da Ida Hermandiña pouco se sabe, pouco vai, ou tamén así tuvo influencia, repercusión, non había, ou... Vamos a ver, eu creo que o do Meche é en realidad a Irmandade de 1431, me equivoco? Non é a de 1467, ou sí? Pois non sei, pero a Irmandade que houve na por esa zona era a de a que, en certo modo, a cabeza era Roy Short. Exacto, é a de 1431, que foi, houve en toda Galicia ensaios previos. Para esa zona, o ensayo previo foi a Irmandade de 1431. Aí, como hai 30 anos de diferencia, seguramente aprenderon bastante os irmandiños, non só desa zona, porque aí cometeron erro, non? Eso quedou aillado nas terras dos Andrade, e cando intentaron, como natural, vir a Santiago, a tomar Santiago, pois, aí se lle ofreceu un frente que non existiu en 1867. É dicir, aí tuveron que enfrentarse aos Andrade, ao arzobispo de Santiago e ao rei. E non, claro, o derrotaron militarmente. Sin embargo, na revolta 30 anos despois, en 1467, a igrexa estuvo quitando, coa excepción do arzobispo Fonseca, que estaba exiliado fora de Galicia, por lo tanto non era perigoso, polo menos entre 1467-68 hasta o momento final, en 1469, non estaba aquí, e o resto dos mosteiros e dos bispos ou eran neutrais ou apoiaban baixo corda ou activamente como os cabildos catedralicios que son quenes se fixeron cargo da xestión episcopal e arcebispal durante a Revolta Hermandiña, porque era xente que estaba moi metida na propia revolta, tiveron diputados, participaron nos derrocamentos, etc. Entón, aquí o que se conseguiu en 1867 é romper o bloque de poder, comprendes, como decía Granchi, e conseguindo o apoio da maior parte da igrexa, dos sectores medios da clase señorial e finalmente o apoio do rei, por iso triunfou. E a revolta de 1431 pois durou moi pouco e bueno, e non